A Consellería do Mar a través de Portos de Galicia vén de rematar as obras que permitirán mellorar as condicións de traballo dos mesilloeiros que operan no peirao de Tragove, no municipio pontevedrés de Cambados. Así o destacou esta mañá o presidente do ente público, José Juan Durán. As características da obra é, digamos, a parte que se fixo nova son 55 metros de longitude por 9,90 de ancho. No extremo da rampa se elevou a mesma case que 2 metros sobre o nivel que había e se instalaron unha serie de argollas de acero inoxidable e dúas escaleiras. Cando plantexamos nunha visita que fixéramos aquí digamos, as dimensiones definitivas, queríamos, a intención nosa era, e creo que se cumple, que se poideran servir por cada lado pois dúas embarcacións. As obras de elevación da rampa de descarga do Mesillón permitirán que sexa utilizada en todo momento, independentemente das condicións da marea. Nela, a Consellería do Mar investiu preto de 55.000 euros. O patrón do municipio sinalou que está operativa e que garante unhas mellores e máis seguras condicións de traballo para os seus usuarios. Aquí xa estrenaron esta rampa esta semana, hoxe pola mañá xa vin barcos descargando aquí, dá unhas facilidades importantes para poder descargar, incluso estaba máis ou menos destinado para 2 barcos, pero dependendo da pleamar pode incluso que sean máis barcos os que podan descargar aquí en Mexilón. Eu calculo que en unha marea como a da hora, pues 4 barcos podrían utilizarla perfectamente, incluso para cargar camións, subir e baixar, todo este tipo de cosas para dar máis facilidades. O presidente de Portos explicou que esta rampa foi previamente devarada e non permitía o uso óptimo para efectuar descargas de Mesillón, xa que precisaba unha maior elevación polo que foi preciso acometer esta actuación de mellora.